iniciamos transmisión. Sí. Estuvimos toda la noche pidiéndolo. Voy a ver si veo. 0-1 gana el Barça. Estamos bien. Sí. Vamos a ver.
60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. Baixábamos as portarías, dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardins, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar no polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. Baixábamos as portarías, dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardins, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas.
Pois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde saen Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, Cangas, Cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. Baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vitencia. A beiriña estaban os sardins, pero a nosa pista era... ¿Quién marca más goles? En este lado que está allá. Y las que no quiso entrar, que no saben. No saben. Algo nos contó a la hora de la comida, lo que pasa que decía que todavía no estaban viviendo. Yo
¿Cuántos jugáis, eh? Para los dos ya. Ya le dije a Rodri que venía y quedó otro día. Así me queda listo. Sí, lo que hablamos el año pasado igual. Así que ya perfecto. Antes, que salga que le caiga.